13:43 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro. Fátima, vaya día de entroido, temos hoxe, tes hoxe ti aí na Coruña, non? Por estas rúas de Monte Alto, estamos agora mesmo nesta rúa de San José e sabedes o ambientazo que hai nun entroido que se vive vamos, a tope aquí na Coruña, pero tamén hai sentimento, amigos da casa, tamén hai sentimento porque antes estábamos aquí coa choqueira deste ano, que en ela, bueno, sabedes que non deixan de sacarse fotos con ela. Paca, que te víamos antes emocionadísima porque o entroido é para rir, pero tamén estás emocionada, Para min isto é moi importante. Ser choqueiro do ano teñese que fijar en ti e telo que currar moito, pero ser o cartel que recibe... Emocionase porque é certo que xa o dicía el, por moitos cartos que me dean, isto non o cambio por nada, verdad, Paca? Non o cambio por nada. Representar o entroido na miña cidade para min é como ganar un mundial do carnaval. O que quero conseguir é que, como dixen antes, que os nenos que despunten, que tamén teñan a súa placa de choqueiro cos adultos, para que o carnaval non se perda. Que a xente que se disfrace que non pense que fai o ridículo. E ademais, como fadeis aquí os choqueiros, co primeiro que teñas pola casa, verdade? Efectivamente, eu digo ya a xuventude, disfrazádevos, non fagades caso do que vos digan nas redes sociales. Pois a disfrazarse Contade humor e a disfrutar. Con esa mensaxe quedamos a disfrazarse todos na casa esta tarde e todos os días que queramos. Graciñas, Paca, e parabéns. Veña, compañeiros.